A mí o libro de Escarlatina me encantou. Escarlatina, a cociñeira defunta. Ledicia Costas. Ledicia Costas. Escarlatina, a cociñeira defunta. Escarlatiña, a cociñeira defunta. Escarlatina, a cociñeira defunta, escribiuno Ledicia Costas, é unha escritora galega con este conto gañou varios premios. Ledicia Costas. Ledicia Costas. Escarlatina, a cociñeira defunta. Ledicia Costas. Escarlatina, a cociñeira defunta. Ledicia Costas. O Premio Merlín 2014 é da editorial Xerais. As ilustracións son de Víctor Rivas. Cantas páxinas ten? 167 páxinas. A personaxe que máis me gustou foi Dino, porque na ilustración ten cara de gracioso. Esta de aquí é Escarlatiña. Aquí está Román. Aquí está Dodoto. E esta de aquí é Lady Horse. Escarlatina, Román e Dodoto. Ahora os voy a ensinar o dibuixo. Aquí está Escarlatina, aquí en pequeñito, Lady Horse, aquí está Román e Dodoto. Un neno chamado Román que cumple 10 anos o día de defuntos. Os seus pais regálanlle un curso de cociña no que lle ven o regalo nun ataúde. É unha cociñeira defunta. Vai un neno que naceu no día de defuntos. Está esperando o seu agasallo. Abre e encontrase Escarlatina. Entón ten que revivila. Ten 3 días. Unha cociñeira morta e un neno. Escarlatina e Román coñécense nun curso de cociña. Viaxan ao inframundo, onde fan extrañas receitas. A historia me pareceu moi bonita. O libro de Escarlatina, a cociñeira defunta, vai de un neno chamado Román que quería ser un gran chef. E vai dun neno que se chama Román e quere ser cociñeiro. Escarlatina axudalle a cumprir o seu soño. Escarlatina é unha nena que morreu fai moitos anos. E xuntos foron coller o autobús para ir ao mundo dos mortos. E ali había un morto que se chamaba Manito, que pensaba que os pais de Escarlatina eran os seus asesinos e non a deixaron ir con eles. Cando chegou Román, os funguinos colleron e levaron a casa de Manito. E cando chegaron, cerraron nunha tumba. Pero o seu avó, que morrera nun tempo quería facer unha carreira como Manito, se gañaba, soltaba a Román. Pero se perdía o avó o transformaban nun funguino. Román e Escarlatina tiñan que facer unha receita que gustase tanto aos vivos e aos mortos. E ao final conseguiron. E Escarlatina, Román, la dijo Deus. O avó e Dodoto quedaron moi contentos. Como solo podía estar 3 horas con Román, decidiron ir ao inframundo para revivir a Escarlatina. E o que máis me gustou da historia foi cando Escarlatina renunciou a estar viva con Román para estar morta con os seus pais. Estaban atrapados con el F-85 e vino un pterodáctilo para rescatarlos e ganar unha carreira. Cando o avó de Román tuvo que facer unha carreira para non convertirse nun fungo. Esclavos de Amanito. Cando van ao inframundo. Cando encontraron al abuelo. A parte que máis me gustou é cando Román volve a ver ao seu avó. Epílogo ou o que pasou cando volveu a quen. Tamén me pareceu moi guai cando o avó e Román ganaron na carreira. O avó de Román e Román le ganaron na carreira a Manito con o F-85. O capítulo que máis me gustou foi o 2, porque sacaron a Escarlatina da caixa. A parte que máis me gustou a min foi a de o medio, cando se foron ao inframundo. A parte que máis me gustou foi a carreira do avó coa Manito e aparecera un dinosaurio amigo do avó que se chamaba Sauro. O libro de Escarlatina é moi entretido. Gustoume moito porque a min me encanta o Samaín. Entón, como a Escarlatina ten un pouco do Samaín, que van ao Terra dos Mortos, ten cousas de Samaín ali. O que máis me gustou foi a carreira, porque ganaron o avó e o neno. O que máis me gustou foi cando Román meteu ao gato Dodoto na lavadora. E a parte que non me gustou tanto foi a do final, cando todo volviu á realidade. E o que menos me gustou foi cando apresaron ao neno, porque non me gusta que apresen a xente. Esta é a danza da esperanza, danza capaz de sementar paz. As recetas del inframundo. As de Escarlatina non la hice porque me parecieron una porcallada.
A receita que máis me gustou foi a pizza romana ao xeito de Román. Pizza román ao xeito de román. Hai receitas que las hace Escarlatina e tamén las podemos hacer nosotros na nosa casa. Eu creo que é moi educativo. Ten unhas receitas moi molonas. Tens que probalas, están a rechupete, como a empanada de mexillóns. Chao. Hasta logo, amigos. Un saúdo, compañeiros. Ata logo. Adeus, amigos. Hasta logo. Chao, amigos. Adeus. Espero que os haya gustado.